Começar por agradecer aqui à escritora Marisa de Castro, a Marisa Castro, agradecer aqui ao apresentador do livro, Alfredo Cameirão, agradecer a vocês todos por estarem aqui presentes. Vão-nos apresentar aqui um livro. Ficamos muito agradecidos que venham fazer a apresentação do livro aqui em Miranda. É sempre uma honra e um prazer para nós recebê-los aqui. E sonho de liberdade é isto que nós queremos que haja neste concelho e em todo o território. Liberdade para nós todos e que seja proveitoso. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Estes libros do profesora Marisa, als tres, pude dizer que é un libro, la saga de las curandeiras, Soño de Liberdade, e o libro de las plantas, e o outro que está a familia de las curandeiras tamén, que é unha reescrita da saga de las curandeiras. Estes tres libros son pintiparado, a miura, un panegírico, unha apologia, unha semba de Gabones, unha exaltação, un engrandecimento do que estamos afeitos a chamar a igualdade de género, ou que quer que se chamar, direitos das mulheres, direitos humanos, feminismo, não importa. Ponermos delante dos olhos e ponermos delante dos olhos da melhor maneira e da maneira mais fonda, que contando uma conta, aquilo que chamamos a condição feminina. Quase me atrevi a dizer a condição humana. Non se pode falar dunha sem falar da outra. Eu coñecí a historia, porque realmente non hai unha biografía dela fiel, dunha señora galega que era unha, eu digo que era unha xamán, que era unha xamán porque era unha muller que curaba, adiviñaba o futuro, tiña contacto con máis alá, é dicir, que era unha muller que abranxía moitos aspectos distintos. Esta muller foi perseguida, evidentemente, foi expulsa, desterrada dentro da Galicia, foi perseguida polo clero e foi perseguida tamén polos políticos, pola Guardia Civil. E parecíame que era unha muller interesante primeiro, para defender as mulleres, para defender ese estatus femenino que sempre estuvo máis invisibilizado. O sea, cando se fala dun curandeiro, é alguén importante, a muller é unha bruxa. E arredor desa vida vou poñendo en contacto con distintas curazoes. É dicir, todo o que eu sabía de meu avó, sobre todo de meu avó, máis que de meu pai, o meu pai xa non practicou tanto. E logo, unha serie de visitas que miña mãe fixo a mulleres, a curandeiras de todo Galicia, eu fun collendo todo eso e fun colocando alrededor, é dicir, co cual eu creo que este libro é un libro nese sentido etnográfico. Etnográfico porque conta aquilo que realmente sucedeu alrededor dunha persona. Eu tiña o esbozado da parte da Galiza, por eso se chama da Galicia e norte de Portugal, e collimos a parte, por tamén engadín, a parte portuguesa. Ela corrixiu no Brán, levamos o impreso coa folla en branco por trás e ela foi anotando aquilo que lle parecía que sobraba ou outras cousas que engadindo, e desa maneira naceu este libro, co cual efectivamente estes dous libros están perfectamente interrelacionados. Este libro pequenino, que non está na librería, este non o trouxemos porque non o tiñamos na casa, este libro pequenino é unha cousa que aí o Alfredo quedou fascinado con este proxecto. En este momento en Europa, pero en España está empezando a funcionar e na Galicia creo que hai tres libros, debe ser o segundo ou o terceiro libro, terceiro, porque son dous desta editorial e un doutra. É un libro que no que está se fai, colles o libro dun autor, con unha autorización do autor, e unhas persona especialista fai unha adaptación para personas que teñen dificultades leitoras. Entonces, desa maneira, o libro que sai pode non parecerse gran cousa ao primeiro, eh? O que é o que tal. Ela, por exemplo, esta pegou na parte máis política, digamos, porque lle era máis fácil de explicar. É unha rapariga que traballa con personas minusválidas e elas van facendo os comentarios: isto entendemos, isto non entendemos, isto facemos, isto non, e entón está traballado. E por eso saliu tamén este terceiro libro. Eu quería falar del polo proxecto, porque o proxecto pareceme sumamente interesante. Te comentaba, sería unha forma, por exemplo, de aprender mirandés ou de ler mirandés personas que teñen máis dificultades, o mellor en lelo, e desa maneira pode ser.